Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e ácios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino é un produto sin Máis información na nosa web. Entre carballos centenarios discorrerá a primeira carreira popular de Carballedo, celebrarase o vindeiro mes de maio e enmarcase no circuito Miño Ulla 2015 de probas populares de atletismo. Onte a tenente de alcalde María José Vázquez Pérez presentou en rolda de prensa este evento que impulsan con moita ilusión debido á gran acollida que teñen as carreiras populares nos últimos anos, tamén na nosa comarca. Empezaríase ca categoría infantil e juvenil a partir das 5 da tarde e despois estaría a categoría absoluta a partir das 6 da tarde. Adentrándonos un pouco na na cuestión técnica das carreiras, é eh, que a categoría infantil e juvenil sería para todos aqueles eh corredores menores de 18 anos. E, eh pois divídese en subcategorías dependendo da idade dos dos participantes. Por exemplo, para os máis cativos, habería eh unha categoría cuyo percorrido sería duns 100 metros. Logo habería outra categoría de 400 metros, outra de outros 800 e despois por último a de 1500. A carreira absoluta terá un percorrido de 9,8 km e tan só poderán participar nela corredores maiores de 18 anos. O punto de saída e de meta será a Praza do Concello. Discorrerá eh, pues, prácticamente por camiños, eh, por sendeiros, eh, ao lado do río de Feito, bueno, pues, hai algúnas zonas eh, pues, bastante fermosas, onde se pode ver vegetación autóctona, eh, bueno, moi agradable en canto as inscripcións, decir que o plazo de inscripción está, está aberto e que finaliza o vindeiro 6 de maio. digo que finaliza o vindeiro 6 de maio por o feito de que queda pois, pues, pouco máis dunha semana, e, si é certo que todas aquelas inscripcións que se fagan a posteriori non van ser válidas, co cal, e, bueno, pois, pues, todo aquel que se quere inscribir terá o que facer antes. E, as inscripcións fanse exclusivamente a través da página web www.championshipnorte.com. Si calquer persona, por un motivo que sexa, pois non ten acceso a internet ou ten calquer problema para inscribirse a través de internet, pode dirixirse ás oficinas do Concello e farías aquí sin ningún problema. A inscripción é totalmente de balde en todas as categorías. Únicamente na categoría absoluta, todos aqueles atletas que non dispoñan de chip deberán aboar a cantidade dun euro en concepto de lugar do dispositivo poderán recuperar este importe o remate da prova coa devolución do XIP. En canto aos premios, decir que eh, solamente por participar, tanto os nenos como os, eh, os da categoría absoluta, eh, recibirán un agasallo. Logo, eh, pois pues dependendo das categorías, por exemplo, infantil e juvenil, pois pues haberá eh, agasallos para os tres primeiros atletas de cada categoría. Logo, na absoluta, teremos trofeo para os tres primeiros atletas, logo trofeo para os, en, tanto en categoría masculina como femenina, vamos. Eh, trofeos para o primeiro deportista local, é dicir, que este empadronado en Carballedo, e logo, eh, dependendo dunhos tempos que temos establecidos, pois eh, pois haberán distintos premios tamén. Para calquera información complementaria poden acudir á página web championshipnorte.com. Dende a organización chamaron a implicación dos veciños da comarca nesta proba que reunirá deportistas e afeccionados. Podese participar eh, pois pues, de varias formas distintas. Por un lado, podese participar correndo. Evidentemente, pois pues, se si non movese eh, corredores, non, non tería sentido a propia carreira. Non? Eh, bueno, pois pues, tamén tendo en conta que o deporte é saúde, que é mellor forma de axudar o noso benestar físico e psicolóxico que correndo na carreira popular de Carballeda. Logo, eh, bueno, pues para que as persoas que non se sintan tan ben en forma tamén poden participar pois pues, acudindo a Barrela o día 9 de maio e eh, pues un pouco alentando, dando forzas, animando os corredores que o están dando todo en todo momento. Logo tamén, eh, pues, outro dato moi importante é que se pode participar como voluntario. É dicir, unha carreira desta índole sería imposible sen eh, un forte material humano. Entón, eh, pues, sí, é moi importante que se si calquer persona Eh, quere colaborar con nos, eh, uns bueno, con uns días previos, evidente, ten que eh, avisarnos nas oficinas do Concello e eh, eh, nos encantados de que colaboren con nos para repartir habituallamiento, axudar a organización, etc. Haberá moito que facer en Carballedo durante a tarde do 9 de maio. Unha vez rematada a carreira infantil e juvenil, haberá actividades con diferentes xogos dirixidos a este público. Ademais, despois da prova absoluta, todos os participantes poderán gozar dunha pequena merenda por cortesía da organización. A iniciativa partiu do Concello xa que neste municipio non existe un colectivo de atletismo asentado. É un reto para eles e buscar un asesoramento en probas como a de Chantada. Destacan, sobre todo, o percorrido porque non se trata dun percorrido urbano, senón dunha prova que combina deporte e natureza agardan que se inscriban participantes de dentro e fora da comarca nunha oportunidade única para coñecer este territorio. Este percorrido é totalmente distinto, eh, non é unha carreira urbana. As únicas carreiras que sí son urbanas son as que se disputan as de categorías infantis e subvenís, que por a súa, bueno, por, o, por os, que son pocos metros, eh, bueno, pues sí, eh, discorren aquí no, no que a, a bueno, a, a vila, non? Pero despois a categoría absoluta é eh, pois, pues, xa digo, a excepción do que é a saída xa chegada e todo por camiños rurais, incluso a veces por algún carreiro un poquinho máis estreito e, e bueno, si sí, cruzamos algún río, é, incluso se pode visar algún carvalho centenario algo do que nos tanto presumimos